Xa Loreiro. Bueno, pois os que queiran facerlle algunha pregunta a Hugo, levantan a man despacio. Hugo, Nico quere preguntarche unha cousa. A ver, Nico. Se algunha vez cando era bebé caeu da cama. Hugo, caíches da cama algunha vez? Non caeu na cama. Non caíches? Non caíches. Non caeu. Roy, tócache a ti. Me pregunto cando Hugo aprendeu a andar sin rodín. Hugo, ti tes bici? Tes bici? Sí. E andas con rodíns ou sin rodíns? Ahorro de rodín. Con rodíns? As gafas. Sí, pero ti andas... Tes de rodíns na bici? Tes unhas rodas pequeniñas na bici? Sí. Con gafas. No, con gafas non, pero con casco. Pos o casco para ir na bici? Tiene bici. Pos o casco? O casco? No. Hugo, que se a última vez é... Casco. Porque cando te... Mira o que che digo. Os rodíns axudan a andar, verdad? Si tes a má levantada. A ver, Ángel, contanos. Si Hugo ten mascota. Hugo, escoitaches o que che dixo Ángel? Sí, Ángel. Ángel preguntou si tes mascotas. Cotas. Que son as mascotas, Ángel? Sí, animales. Espera, tócalle a Ángel. As mascotas son animales. Tes algún animal en casa? Sí. Que animal tes? Animal. E como escale? Que animal é? Este. No, Hugo, no. Estes non son animales, son nenos. Ti na casa tes un cabalo. Un cabalo. De verdad, non o de xoguete, tes cabalos. No. Animales, caballos, coches. Mira. Na casa non tes cabalo, verdad? E na casa tes algún gato? Gato. Sí ou non? Tes gatos en casa? Non ten gato. Non ten. E na casa dos abuelos hai gato? Non hai gato. Non. E na casa dos abuelos hai can? Hai can. Ten can o abuelo? Can. Como se chama? Hugo, como se chama o can? O can Pedro. O can? Como se chama o can? Perro. Ah, un perro, bueno. Iago, ti tes unha pregunta? Vamos a escoitar a Iago. Escoita. Como? En que patio? No das colas? Con quen? Mira que hace Rubén. Rubén se está portando un pouco mal, verdad? Con casperas. Rubén se está portando un pouco mal e fai moito ruido. Rubén, nos estás molestando con ese ruido. Mira, ti no patio que faz cando vamos ao recreo? Mira que fai Rubén. Pero xa lle berrei, verdad? Que faz no recreo? Que faz no patio? Está no patio. E gusta ir ao patio? Sí, o patio. E con quen xogas? Con mami, con papi. Pero mami e papi non están en este patio. Este patio. No patio da escola non están mami e papi. A que non? Está mami, papi, Hugo, abuelo, papi, abuela, Hugo, madrina, Bueno, un papi. día sí que estuveron. Caguel. Un día viñeron papá e mamá cando fixemos o antroido, que si viñeron aquí e estuveron con nos no patio. Mamá. Sí, estuvo mamá. Se alguna Hugo se apuntó a piscina. Ah, pregunta si vas a piscina. No, piscina no. Pero a ti non che gusta ir, pero verdad que vas? De que color é o teu bañador? Foi outro día. Fuches outro día? Sí. E tes o gorro na cabeza? Para ir á piscina? Non, a piscina non. A ti non che gusta ir, pero verdad que vas con mamá á piscina? Non, foi antes. Antes. E tes un gorro ou non tes un gorro para ir á piscina? Non. Sí. Que faz na piscina, cariño? Ti que faz na piscina? Cando vas? Como te tiras? Non che gusta? Non che gusta nada? Non queres ir á piscina? Quero ir. Non queres ir? Ou pa Moreira, ou cole, ou pa Moreira. O cole ou para Moreira? A piscina non? Ou pa Moreira. Vale. E a piscina non queres? Non queres? Bueno, pois a ver, que levanten a man os que teñan máis preguntas. A ver, a quen lle decimos ahora? A
Yago. A ver, Iago. Algunha vez? Hugo foi a puzzles. Fixeches puzzles nos recantos? Puzzles. Pero fixeches puzzles? Puzzles. Sí. Sí ou non? Puzzles. Fixeches puzzles? Non sei. Mira ali, si está Hugo no cuadro de puzzles. Como nunca foras a puzzles, verás, vaiche tocar ir. A ver. Aquí, pero non é aí, home, non é aí. Hugo Rivadavia, cos puzzles, aí está Hugo, e aí están os puzzles. Se casou unha vez, mira, aquí. Unha vez foi a puzzles, verdad, Mira, Hugo? Empezamos o traballo do protagonista. Sí. Tes que coller a mesa coas rodas e levala para o espello. O espello. Pois colle debaixo da... aquí non, ali. Debaixo da miña mesa. Hugo, tes que levala para o espello. Leva para o espello. Para ali. Despacio, despacio sin golpear. Mira, ves esta estrela? Aquí dentro temos que dibuixar a Hugo. Este Hugo que está aí. Facemos... No, ahora vos para lá, compañeros. Inmediatamente. Aquí dentro faz a cara de Hugo, vale? A cara, como é a cara? Redonda. A cara redonda. Como se colle o lápiz, Hugo Rivadavia? A ver, Como se colle o lápiz, Hugo? Pico, pico. a ver o lápiz como colles. Colle ben. A ver se te acordas. Hombre. Así. Claro, así, sí. A cara. Fixeche os ollos. Os ollos. Mira que ten Hugo aquí, mira aquí no espello, que ten Hugo aquí. Que é isto? Pois fai yo pelo a Hugo, se non vai quedar calvo. Dice, estaba dibujando, mira, mira. Pero vou facer entos. Que é eso? No, pero o nome non se pon aí, Hugo. O nome aquí. Aquí. H. Aquí pequeniña. H. H. U. Pequeniña. G. O. Aí, corazón. Moi ben. Bueno, e ahora que queres? Ir a bailar cos nenos? Pois veña, vas a bailar? Non se oi, Roy, non se oi moito. Dalle un pouco máis. Enseñámoslo a bailar en baile. Baixa style. Abre agora a ver que hai aí dentro. Seguro que é un bocadillo. No. Un peine. No. Será unha flor. No, eso non. Colle a bolsa, a ver que hai dentro da bolsa, por favor. Despois bebes. Que eu quero ver o que hai aí nesa bolsa. Arriba. A ver, pon aquí a bolsa. Abre aí, a ver que tes aí dentro. Cariña, que é eso? Un loro. E de quen é este loro? Que de Hugo? E como se chama? Que é eso? A ver, deixa ver. Aladino. Gusta o conto do Aladino? Que máis? Pon aquí o loro. Que máis hai aí dentro? Bueno, e iso que é, Hugo? Que é? Unha bolsa naranja. No, esto, que é isto? ¡Oh! Mira, Hugo. Dame a bolsa. Pon aquí a bolsa. Vamos a ver que hai aquí. É para gastar. No, pero guardámoslo despois. Isto ahora temos que leválo para ali para o recanto. Mira, Hugo. Sabes o que é isto?
Este despois, mira. Hugo, sabes o que é isto? Que é iso? Eso é... Alguén sabe o que é? Ya, un pijama. Un pixama de bebé. No, aí non, cariño. Toma, leva o pixama para ali. Pon ali no recanto do protagonista. Para ali, trae para aquí. Aquí, aquí. Na mesa do protagonista. Aquí, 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 aquí. Pono por aquí, donde queres poñelo? Después levámoslo. No, este ten que quedar aquí para que o vexan os nenos. Ten que quedar aí. E ora trai o loro. Trai o loro e que máis quedou ali? E o libro de Aladino. Trai o loro e o libro. Pon aquí o loro. Eso me toca leer. Moi ben. Donde poñemos o loro? Moi ben, lorito. E agora trai o libro de Aladino. Eso me toca levar a María. Deixa aquí o loro, deixa o loro, corazón. Así. Lorito. Pero quizá non puedo dormir sin él. Non sei. Hugo, este loro pode quedar aquí. Trae o libro de Aladino, trae. Mira, o loro pode quedar aquí ou tes que levalo para casa? Tens que levarlo. Pero despois, agora vamos a deixalo un pouco para velo aí. E aquí o libro de Aladino. Sabes o que nos falta aquí, Hugo? Nos falta poñer aquí a túa foto. Colle a túa foto do recanto ali, mira. Hugo, aquí. Despois miramos o... Queres que contemos o conto? Vale, pois primeiro trae a foto túa. Colle a foto de Hugo. Ali nos recantos. Está ali debaixo. ¿Dónde está a foto? Hugo, ¿dónde guardamos as fotos? Ali, Hugo, mira, ali. Colle a túa de Hugo. Vale, pégala ali no seu sitio, do protagonista. Aí non, no, cariño, vamos a poñela aquí, mira, aquí. Ali, no recanto do protagonista, aquí. Así, aquí. Aí está Hugo, ora. Temos que facer o teu cartel. A ver, ven aquí. Vamos a ver. A buscar aquí o... Onde está o cartel, o nome do protagonista, nome. Vamos a buscar as fotocopias. As fotocopias. E quen che as dá? Tiago. Iago vai contigo, quen che vai a dar as fotocopias alá? Tiago. Quen vos vai a dar as fotocopias, Iago? Francisco. Como lle vas a pedir a Francisco as fotocopias? Como lle pides? Por Favor. Veña, a buscar as fotocopias. Non se corre polo pasillo, verdad? Non se corre. Que levades aí? Que é eso? Que